Eu son de Vigo, e desde pequeno aprendín a chamarlle a esta parte do corpo bochecha. Bochecha é a palabra que uso eu, que usa toda a miña familia, que usa toda a xente que coñezo de Vigo, fale galego ou fale castellano, e mesmo que usa moita xente que coñecí máis adiante na vida de outros sitios de Galiza. E mesmo é a palabra que usan millóns de persoas de Portugal e do Brasil con total normalidade para se referiren a esta parte do corpo. É unha palabra tan emblemática que mesmo a xente de Vigo que fala castellano, cando ve un bebé, di «Ai, que bochechas tiene este bebé!». É tan emblemática que mesmo houve un alcalde de Cangas que levaba como alcuña o bochechón. Mas por algún motivo, a Real Academia Galega aínda non admite esta palabra e no seu lugar propón que usemos fazula ou algún dos outros sinónimos. Sexa como for, bochecha é unha palabra moi galega que non debemos deixar que desapareza.